Sabías que a Terra ten uns 4.500 ou 4.800 millóns de anos? Sí, e nos seus primeiros momentos, o seu aspecto era moi diferente ao actual. Non había auga ningunha e a temperatura era tan elevada que a superficie estaba literalmente derretida e por ela corrían innumerables ríos de lava. Efectivamente. Durante esta etapa inicial, o planeta sufriu múltiples impactos de meteoritos e cometas. Moitos científicos creen que estes impactos trouxeron consigo importantes cantidades de auga, posiblemente ata o 14% de auga que temos hoxe. As erupcións volcánicas eran moi frecuentes e expulsaban enormes cantidades de vapor de auga á atmosfera primitiva, que era moi distinta da que respiramos hoxe. Hai uns 4.000 millóns de anos, a Terra arrefriouse o suficiente para que ese vapor se condensase. Formáronse entón as primeiras nubes e despois chegaron as chuvias intensas que orixinaron os primeiros océanos. Durante moitos anos pensouse que a Terra era o único planeta con auga en todo o sistema solar. Pero no ano 2018 descubríronse depósitos de auga líquida en Marte baixo o seu xeo polar. En Venus atopáronse pequenas cantidades de vapor de auga. E mesmo hai xeo na nosa Lúa agochado en cráteres onde nunca dá o sol. A temperatura nestes lugares da Lúa pode chegar ata os 240 graus baixo cero. Foi nos océanos onde xurdiron os primeiros seres vivos. Eran unhas formas de vida moi simples chamadas cianobacterias, que xa facían a fotosíntese hai nada máis e nada menos que 3.600 millóns de anos. Grazas a elas, tanto a hidrosfera como a atmosfera empezaron a encherse de oxígeno. Para haber vida animal fora da auga, habería que esperar case 3.200 millóns de anos máis. É dicir, os animais poboaron a terra firme hai tan só 450 millóns de anos. Por iso dicimos que a vida está estreitamente vencellada á auga. A historia da Terra é tamén a historia da auga. E sen ela, simplemente, non estaríamos aquí.